porque xa estamos fartos de tanta guerra e crise. Estamos aquí na clase, falando de Palestina, onde hai moitos nenos mortos, outros con dor de barriga. Ali un xenocidio que comete Israel, o neno moren de fame e non nos deixa nin comer. Estamos en contra da guerra e tamén da violencia, mais se non sae na galega aquí xa ninguén se entera. Nos vimos aquí a contalo e tamén a denuncialo, que a pesar do alto fogo isto non está acabado. No mundo hai moitos países, de culturas moi distintas, e a xente non entende que é unha cousa positiva. Nós somos de varios sitios, con diferentes costumes, pero a pesar de todo temos boas actitudes. Medio dun país moi chulo, que lle din Dominicana, ali hai boa comida e a xente moi bacana. Cuba é moi bonita, é unha illa preciosa porque ten unhas paisaxes que son cousa moi valiosa. Non vimos de Venezuela, ali hai boa comida, mais se empezamos con iso non acabamos coa rima. En Galicia hai cantareiras, e tamén pandeireteiras, pero aínda son mellor as que che fan as regueifas. En Colombia hai copleros, tamén fai rimas moi chulas, ademais de todo iso son persoas moi astutas. Pois se falas de copleros e de xente que é lista, tamén teño que decir que en Cuba hai repentistas. Vamos a